Que tal? Benvidos un día máis á nosa entrevista do Preguntoiro. É xoves, e como a todas as semanas, cando falamos cos representantes políticos de Santiago, xoves tócanos falar co alcalde, con Agustín Hernández, sobre as últimas novidades. Alcalde, benvido, como sempre, moi boas. Boas. As últimas novidades pasan por esa lista que por fin presentou vostede dos nomes, das caras que o van a acompañar de cara a esas eleccións do 24 de maio. Así, para comezar, vostede, como me definiría ese equipo? Pois un equipo homogéneo, unido e comprometido con Santiago de Compostela. Pois un bo resumen, curto, pero explícito. Sabe vostede que estiveron analizando dende a oposición bastante a súa lista. A primeira sorpresa que nos deixaron ver dende a oposición foi que non contara con ningún dos exconcelleiros, dos concelleiros que estaban anteriormente ao seu nomeamento e que finalmente quedaron absoltos dun delito de prevaricación. Non sei se lle sorprende que dende a oposición se sorprendan, non sei se vostede barallou nalgún momento a posibilidade de contar con estas persoas. Nós, como xa tive en ocasión de explicar, dende o momento en que estas 7 persoas, estes 7 compañeiros, foron absoltos, acreditando que foron injustamente apartados dos seus postos, pois conformaban 7 posibilidades máis de incorporarse ao equipo. Sin ningún tipo de condicionante, o que fixen foi analizar os perfis, as capacidades, o compromiso co proxecto, decidín pois as persoas que están na lista como consecuencia desa reflexión absolutamente persoal cun único condicionante, que foi prestar o mellor servizo a Santiago, ser persoas capacitadas, preparadas, ilusionadas e comprometidas coa cidade. Eses foron os perfis. Lóxicamente, podería haber moitas máis persoas con ese perfil, pero estas foron as persoas elexidas para conformar ese elenco de cidadáns comprometidos con Santiago de Compostela e preparados para levar a efecto o programa que nos presentamos. É curioso que os partidos da oposición analicen as persoas que conforman e critiquen incluso as persoas que están no meu equipo. Gustaríame que analizaran e que foran capaces de facer propostas en positivo respecto do programa. Nós temos un programa, 350 medidas, e precisamente o que nos gustaría é que o debate electoral, o debate da campaña, estivera centrado non nos nomes, sino nos programas. Pois falando de nomes, tamén lles chamou a atención, ou iso parece, que foran a maioría dos actuais concelleiros que ten vostedes, ou faltan Reyes Leis e Ramón Quiroga. Tamén non sei se vostede entende esa sorpresa ou se vostede ve normal que lle queira dar continuidade aos actuais edís. Creo que o normal é dar continuidade ao traballo que se está a realizar no Concello. Temos acreditado vontade de servizo, honestidade, traballo continuo, vocación para resolver os problemas e, polo tanto, lóxicamente, aqueles que consideraron como unha alternativa nas súas vidas continuar prestando ese servizo, lóxicamente, creo que é de xustiza contar con eles. Ese foi a reflexión que fixemos, tanto eles como a min, e a partir diso, creo que fun quen de conformar un equipo que ilusione a cidade, que é o principal obxectivo, ilusionar para gañar, e logo despois un equipo que estea á altura do que demanda Santiago para xestionar con eficacia e con eficiencia, con realismo, a cidade. É moi sinxelo falar, facer propostas, valeiras de contido, sin dotación orzamentaria, sin capacidade de ser realidade. O que non é tan fácil é xestionar, e especialmente un concello como o de Santiago de Compostela. Creo que o equipo que presento á cidadanía é un equipo que acredita a súa capacidade de xestión para mellorar o futuro dos nosos veciños. Queda fora dese equipo, como decíamos, Reyes Leis e Ramón Quiroga, que actualmente son concelleiros. Que valoración faría vostede do seu traballo? Logo, as razóns, non sei se son persoais, se son máis políticas polo que non están nesa lista, pero vostede como os valoraría? As razóns son froito dunha decisión mutua, de mutuo acordo, e en todo caso que sí que gustaríame suliñar e valorar
o esforzo, o traballo de Reyes Leis en primeiro lugar, tanto no ámbito do emprego, no ámbito do turismo, no ámbito de mercados, fixo un traballo en condicións extremadamente complicadas, con éxito. Proba diso, por exemplo, é a evolución do paro na nosa cidade, o proba diso é o impulso dos proxectos como o mercado de abastos, e proxectos ligados ao emprendemento, os viveiros de empresas, as diferentes iniciativas que posibilitaron que Santiago sexa unha cidade das oportunidades. Por tanto, un extraordinario traballo, e a partir diso abre unha nova etapa na súa vida e desexo que sexa, cando menos, tan exitosa como a que tivo no Concello. Con Ramón Quiroga acontece algo parecido, neste caso foi un concelleiro de Facenda, é certo que dende 8 de xullo, que por primeira vez na historia da cidade foi quen de tramitar o orzamento en tempo e forma, que tamén continuou con ese traballo de axuste e de ordenar as contas públicas do Concello, pero decidiu dar un cambio na súa actividade profesional e, polo tanto, máximo respecto. Non teño ninguna dúbida que nos dous casos, ata o día 13 de xuño, que é a Constitución das Corporacións, en caso de que non haxa ningún tipo de recurso, continuarán o seu traballo e rematarán o seu labor a prol dos intereses xerais da cidade. Pois, como vostede di, o seu é un equipo de continuidade. O que sí estamos a ver é que os demais partidos xa están facendo as súas propostas. Esta mesma mañá tivemos convocatoria tanto do PSOE como a do BNG, como a de Compostela Aberta, para coñecer algúns aspectos que eles propoñen. Non sei cal é o paso que van a dar vostedes agora, unha vez que xa presentaron esa lista, que ademais será unha lista, como vemos, moi agardada. A partir de agora, que queda? Cando van comezar a ir desgranando un pouco máis ese programa? Nos temos o noso programa, 350 medidas. Non estamos obsesionados con facer propostas baleiras, propostas sin contido económico, sin sustento, propostas que o único que van xerar, probablemente a meirande parte delas, é unha frustración posterior. Nos levamos facendo propostas serias, realistas, con feitos, dende 8 de xullo de 2014. Estamos traballando no día a día da cidade, estamos acadando investimentos para a nosa cidade, compromisos serios e concretos por parte das diferentes administracións, estamos creando unha Compostela, un Santiago de Compostela solidario a través desa ordenanza do Santiago Suma. Por primeira vez imos atender a todos os colectivos necesitados, estamos atendendo as necesidades do Concello a través da aprobación dos orzamentos e, por suposto, tamén faremos propostas, pero eso sí, sempre constructivas, realistas, axustadas ás nosas posibilidades para que os cidadáns poidan comprobar ao longo dos vindeiros anos, se é que o Partido Popular, como nos agardamos, a cada maioría suficiente para gañar e gobernar, que esas propostas múdanse en realidades ao longo dos vindeiros 4 anos. Propor cuestións que a mesma persoa que fai a proposta sabe fehacientemente que non ten ninguna viabilidade e, cando menos, ser irresponsable. A actualidade política dos últimos días, ademais desa presentación da súa lista, da lista do Partido Popular, tamén pasa pola presentación dunha nova candidatura, neste caso de Ciudadanos, e o que máis chamou a atención foi que esta candidatura vai encabezada por Javier Sánchez Agustino, moi coñecido en Santiago, xa falamos estes días deste asunto, foi concelleiro do PP uns cantos anos, e el vai ser o candidato á alcaldía por parte deste partido. Como o recibiron? Sí, é certo, foi concelleiro do noso partido entre 2013 e 2011, pero en todo caso, como suliñei fai uns intres, nós non valoramos as persoas, nós valoramos as propostas, agardamos coñecer as propostas de ese partido, como dos 7 partidos, dos 6 restantes, puesto que concorren 8 candidaturas nestas eleccións en Santiago, a do Partido Popular e 7 máis. Por tanto, cando coñezamos as propostas concretas, a súa viabilidade, o seu detalle, lóxicamente valoraremos eses proxectos. Nós non valoramos as persoas e, polo tanto, se unha persoa que estivo moitos anos vinculada ao noso partido decide cambiar de partido e presentarse noutra lista, é unha decisión persoal que, lóxicamente, non respetamos totalmente. En todo caso, se na oposición están a valorar esa candidatura de Sánchez Agustino,
Por exemplo, Paco Reyes, que foi o máis contundente, foi moi claro. El di que é unha marca branca para o PP, que vai ser un gran apoio para vostedes. Pois, nós non temos marcas brancas en absoluto, nós concorremos coa única marca que temos, que é Partido Popular de Galicia, pero concorremos coa marca que temos en Santiago, que é a marca das persoas, do equipo que está comprometido cos veciños, que fala dos problemas dos veciños, dos problemas cotiás, que está acreditando a súa capacidade de xestión e de traballo pola cidade. En ese sentido, a única marca da candidatura do Partido Popular é a marca de Agustín Hernández, Pepa Castro e así ata o número 25 e os tres suplentes. Como ve vostede o panorama que se está formando de cara a esas eleccións? Temos 6 partidos principais que presentan o seu alcaldable, que son, neste caso, o Partido Popular, o PSOE e o BNG. Logo temos tamén a Compromiso por Galicia, Compostela Aberta e Ciudadanos. Un debate, cando menos, amplo, non sei se interesante. Vostede como ve ese debuxo? Pois é un debuxo froito dunha decisión soberana daqueles que concorren. Agardo que sexan capaces de propor alternativas para os diferentes problemas da cidade, que centremos o debate precisamente nese ámbito, nas diferentes alternativas que defendemos para que Santiago medre, millore e continúe progresando, e a partir diso nós non temos ninguna dúbida que o proxecto máis realista, o proxecto máis pegado á realidade do noso concello, o proxecto froito dun estudo e dun análise máis sosegado, máis coñecedor da nosa realidade é o proxecto que presenta o Partido Popular, posto que é froito dun traballo intenso, non somente dende 8 de xullo, sino dende o ano 2011. É un proxecto que, ademais, fala de futuro, fala do que temos que facer froito do que aconteceu, incluso do análise riguroso e obxectivo dos erros que cometemos, e, polo tanto, creo que é o proxecto que vai recoller millor a sensibilidade da meirande parte dos vecinos da nosa cidade. Está vostede disposto a debatir con calquera dos candidatos? Pois nós xa fixemos unha proposta que foi recollido guantes, se me permite, por parte do Club Financeiro para facer un debate sin condicións entre aqueles que as enquisas e as previsións acreditan que poidan ter no futuro, despois do 24, presenza no Concello. Por tanto, creo que o Club Financeiro está xa traballando nesa cuestión, con independencia, lóxicamente, daqueles debates que se poidan organizar no ámbito dos medios públicos, lóxicamente, nese caso, de acordo coa normativa da Xunta Electoral. Pero, en todo caso, nós fixemos esa proposta, facer un debate aberto a todos os medios, nun escenario neutral. Lóxicamente, nos consideramos que é absolutamente neutral, digamos, lóxico esa posibilidade no Club Financeiro, e a partir diso estamos agardando concretar os termos, a data e o formato dese debate. Pois, efectivamente, o Club Financeiro xa se pronunciou, xa se ofreceu como entidade neutral a facer ese debate. Dicía eu que o debate, cando menos, vai ser amplo. Non sei eu como será debatir entre 6. Como ve vostede? O debate ata o de agora, a verdade é que acreditou que temos un partido, que é o Partido Popular, que presenta un programa, un proxecto que fala en positivo, e temos fronte a nós unha serie de partidos que o único punto de acordo que amosaron ata o de agora é pechar o paso ao Partido Popular. Nós facemos as nosas propostas en positivo, agardamos que os demais fagan o mesmo. Bueno, pois un debate interesante, cando menos. Tamén dicía, repasando un pouco a actualidade dos últimos días, Paco Reyes, o voceiro do PSOE, era crítico con vostede concretamente, porque, ao seu parecer, utiliza vostede o posto de alcalde, o seu posto no Concello, con fins electorais. Di Paco Reyes que fai propostas ou promete proxectos como alcalde, como se fora a seguir de alcalde. Nós o que non imos facer é renunciar á condición de alcalde, posto que é a nosa primeira obriga. Lóxicamente, logo despois compatibilizaremos a condición de candidato, pero priorizando as obrigas institucionais, posto que é o noso traballo. Gustaríame que o voceiro do Partido Socialista reflexionara respecto do número de roldas de prensa que deu no Concello, utilizando a xa de prensa do Concello,
por tanto, os medios públicos para facer propostas de ámbito partidario. Por lo tanto, creo que hai que ser algo coherente nesta vida cando faz unha crítica desa natureza. Eu non vou renunciar á miña condición de alcalde de Santiago, eso sí, estaré á altura, priorizaré, lóxicamente, o traballo institucional en relación coa condición de candidato que, lóxicamente, compatibilizaré priorizando as miñas obrigas como alcalde. Pois aproveitando que está hoxe vostede aquí, quería comentar algunhas das cuestións que nos formularon esta mañá, tanto o BNG como Compostela Aberta, neste caso. O BNG propón no Campus Sur facer un aparcadoiro para entendernos no campo de fútbol que está en fronte da Facultade de Matemáticas. Pretende un aparcadoiro subterráneo que habería que negociar coa universidade e que sería un aparcadoiro asequible, non un aparcadoiro privado. Bueno, nos, fronte a esa proposta, que a verdade que eu coñezo agora mesmo, temos avanzado un estudo de viabilidade para facer un aparcadoiro no Campus Sur, pero na zona da Avenida da Coruña. Creemos que é a zona idónea, un aparcadoiro co sistema similar, parecido ao que temos en Xoán 23, e, por tanto, creo que ese é o camiño lóxico para resolver un problema que, por certo, foi orixinado por sucesivos gobernos de progreso, como a eles lles gusta denominar, que tomaron a decisión de privatizar o subsolo de Santiago sin ter en conta as afeccións que tiña esa decisión sobre os nosos veciños. Nos imos a arranxar esa cuestión a través dese aparcamento e desa negociación que estamos realizando cos operadores dos aparcadoiros para facilitar medidas que posibiliten diminuir a tarifa cara aos nosos veciños e atender esa necesidade de aparcamento que foi eliminado progresivamente no ensanche a través desa decisión adoptada no seu día. Pois agora que menciona vostede ese asunto do aparcadoiro da Avenida da Coruña, vai un pouco relacionado tamén con Carreira do Conde, posto que se van eliminar prazas de aparcamento nesta zona, e relacionámoslo un pouco con ese outro aparcadoiro na Avenida da Coruña, con esa proposta. Esta semana fomos con Paco Reyes a visitar as obras desa rúa. El dicía que se están a facer esas bancadas. De feito, vimos unha especie de bancadas. Hoxe aclarounos vostede que o proxecto sí se modificou realmente, que non se van facer esas bancadas, senón que é outro elemento. O que imos facer é un xardín en diferentes niveis, a través, lóxicamente, de unha actuación que require, en primeiro lugar, facer o que son os chanzos e logo despois dotar ese espazo da correspondente xardinería. Por lo tanto, hai que agardar a que remate a obra, pero obviamente foi un compromiso dende o primeiro día eliminar as gradas e, por tanto, as gradas van ser sustituídas por un xardín en escaleiras. Porque vostede tivo unha reunión recentemente cos veciños, cos comerciantes, cos representantes dos veciños e dos comerciantes, e tamén quedaron en que a rúa ia ser semipeónil, finalmente. Pois a rúa vai manter o tráfico e vai manter unha liña de aparcamento precisamente froito desa solicitude feita especialmente polos comerciantes, que recoñeceron que o problema do ensanche non é, lóxicamente, únicamente Carreira do Conde. Carreira do Conde a gota que colma o vaso dun problema herdado no propio ensanche. Precisamente por iso esa negociación cos propietarios dos parkings e precisamente por eso ese estudo, ese anteproxecto que xa temos do parking da Avenida da Coruña para tentar mudar a situación do aparcamento na zona do ensanche e revitalizar ese ensanche a través tamén desa medida que temos acordada de dedicar 100.000 euros este ano do remanente para facer unha promoción do noso comercio, lóxicamente negociando os termos desa promoción coas asociacións de empresarios e de comerciantes. Ao respecto deste asunto, Paco Reyes decía que non se podía fiar do goberno local cando dicían que había unha modificación dun proxecto e que finalmente víamos que non había esa modificación, pero realmente agora podería vostede rebatir esa idea. O que debería ter o portavoz do Partido Socialista é algo de calma ao respecto das súas afirmacións. Insisto, o proxecto de Carreira do Conde ten asumidas as modificacións que nos trasladamos, lóxicamente, aos veciños, e cando este rematado todo o mundo poderá comprobar que iso é así. Pois unha última cuestión, en este caso que ten que ver con Compostela Aberta, porque esta mañá tanto Martiño Noriega, o seu líder, como Jorge Duarte, membro da súa candidatura, ademais arquitecto e coñecido en Santiago, facían propostas que teñen que ver coa zona bella.
quero preguntar cal é a súa visión do casco histórico, cal é a radiografía que vostede fai, pois eles explicabannos que pedirían de ser os gobernantes de Santiago, pedirían unha moratoria para que se pare a oferta hoteleira, porque, na súa opinión, está sobresaturada. Tamén pedirían que un cambio nas ordenanzas para os usos das tendas de recordos e todas as tendas que teñan que ver co turismo para que se poidan establecer outros comercios de tipo local e apostan claramente pola habitabilidade na zona bella. Tamén falaban da Praza de Abastos, tampouco están de acordo con que se instalen bares ou restauración. Na Praza de Abastos defenden que é unha praza. Tendo en conta todos estes puntos que les presentan, cal é a súa visión? Moitos temas, é evidente que temos que revitalizar o casco vello a través da modificación do plan especial, cuestión a que xa estamos a traballar. Nós creemos que é posible compatibilizar a actividade do mercado da Praza de Abastos coa actividade da nave 5, precisamente por iso estamos abertos ás propostas da Asociación da Hostelería, que acordou con nós unha serie de cuestións que estamos analizando para incorporar na licitación desa praza, desa nave 5, para poder xerar unha zona de referencia para uso ligado á Praza de Abastos, a saída desos produtos da propia Praza de Abastos. Obviamente tamén estamos absoluta e totalmente de acordo en que hai que ordenar millor todo o que é o casco vello, e por iso tamén estamos nestes momentos en coordinación coa Asociación da Hostelería tamén revisando esa ordenanza de terrazas para millorar esa actividade que é unha fonte de riqueza e atractivo máis do noso casco vello. Por tanto, nos creo que estamos traballando seriamente por millorar o casco vello a través do diálogo permanente con Compostela Monumental, coa cooperativa da praza e tamén cos veciños do propio casco vello, para compatibilizar, cuestión complicada, o que é a actividade creativa, a actividade cultural do casco vello, co lexítimo dereito dos veciños do casco vello a ter un descanso axeitado. En todo caso, tamén apostamos dende o Partido Popular por recuperar a poboación do casco vello a través de medidas que posibiliten, por exemplo, o que se estivo facendo ao longo dos derradeiros anos, que foi a rehabilitación deses edificios para posibilitar o uso residencial. Vostede vería posible esa moratoria da que eles falan para que non se poida ofertar máis praza? Cando se fan propostas desa natureza, na miña opinión, tes que ser prudente e realista. Temos que lembrar que España é un país donde a economía funciona nun réxime de mercado e, polo tanto, é difícil facer unha proposta de limitar, posto que, lóxicamente, a instalación dunha determinada actividade hosteleira obedece á vontade dun determinado emprendedor. O que sí que creo que temos que facer é regular e dirixir esa oferta hacia aquelas instalacións, aquelas actividades que consideramos que xeran máis riqueza na nosa cidade. E tamén, lóxicamente, modificar e actuar sobre as ordenanzas para facilitar esa actividade na liña do que consideramos millor para o noso casco histórico, pero en todo caso con prudencia ao respecto de plantexar moratorias que probablemente non estean conforme ao marco legal que existe no noso país. Ben, pois feito este repaso a toda a actualidade, rematamos xa a entrevista. Graciñas por acompañarnos un día máis aquí. Moitas gracias a vostedes. E nos deixámolo aquí, volveremos con máis entrevistas no Preguntoiro o vindeiro luns. Graciñas por atendernos.